Boas tardes. Galicia conta con orzamentos pro ano que ven superan os 14.000 millóns de euros. O gasto social aumenta en 300 millóns e inclúense axudas para acceder á vivenda e máis cartos para a dependencia, a educación e a sanidade. Como novidade están as desgravacións da compra de material escolar. E todo isto sin que supoña máis impostos para os galegos, ao contrario do que estamos vendo que pasa, por exemplo, no Goberno Central. O maior proxecto de biogás de Galicia fracasa. As 4 empresas de Lugo que o impulsaban dan un paso atrás. Explican que renuncian polos ataques políticos ao proxecto industrial. A líder da iniciativa, a empresaria Carmen Lence, detalla que a planta de tratamento de Xurro ia producir biocombustible limpo e que agora se vai perder un investimento de 9 millóns de euros. Unos cantos que pensan que con invertir 10 euros en un chaleco, pois que isto non ten ninguna consecuencia. E a consecuencia é manchar o nome de 4 empresas que levan moitos anos creando emprego e creando riqueza para Lugo. Os bombeiros tiveron traballo esta noite en Pontevedra. Prenderonlle lume a 2 coches nunha franxa de tempo pequena en puntos distintos da cidade, aínda que próximos entre sí. Os coches quedaron totalmente estragados. E no tempo toca aproveitar a última tarde co anticiclón diante dos cambios que chegan para fin de semana. Unha tarde onde aguantan as temperaturas e tenden a entrar algunhas nubes. Vai custar un pouco máis na costa, onde as bretemas seguirán tendo presenza tamén nas próximas horas. Os presupostos de Galicia superan os 14.000 millóns de euros. Significa que son un 2% máis altos que os deste ano. Alfonso Rueda destaca que o esforzo se centra no gasto social, que crece en 300 millóns de euros. Mais un crecemento focalizado onde ten que estar, nas áreas sociais, nas áreas para axudar as persoas, nas áreas para manter un nivel aceptable, un bo nivel dos servicios públicos que permitan seguir fortalecendo e modernizando un estado de benestar que favoreza a igualdade entre todos os galegos, vivan onde vivan. 2 de cada 3 euros deses orzamentos destínanse a sanidade, educación, dependencia e emprego. Gloria Varela. Sí, efectivamente, o 100% do incremento dos orzamentos do vindeiro ano vai estar destinado ao gasto social. Alfonso Rueda dixo que a Xunta mantén o seu compromiso de seguir baixando os impostos e destacou que pasa do 8 ao 4% o tributo que teñen que pagar as persoas que reciben un ben a cambio de coidar un maior. Ademais, o Goberno galego tamén amplía as rebaixas fiscais para a compra de vivenda de segunda man e por primeira vez as familias monoparentais van poder beneficiarse desta bonificación. Ábrese un novo escenario. Acábanse os fondos europeos e para o vindeiro ano a Xunta suple con fondos propios eses recursos. Aumenta o orzamento en 300 millóns de euros. Vai para as consellerías que coidan das áreas ás que me estaba referindo. Consellería de Política Social, Consellería de Sanidade, Consellería de Educación e Consellería de emprego. O Goberno galego centra os seus esforzos nas áreas das persoas e avanza que non subirá ningún imposto. Non subimos ningún imposto e implantamos 5 baixadas máis nos orzamentos para o ano 2026. Haberá axudas para mercar libros para maiores que cedan os seus bens aos cuidadores ou para ampliar a oferta de vivenda, con esa iniciativa de mercar baixos comerciais e convertilos en vivendas de alugueiro social. Di Rueda que isto se pode facer pola estabilidade. Ao contrario do que estamos vendo, que pasa, por exemplo, no Goberno Central, que non aproba orzamentos, pero sí que sube impostos. Na Xunta prevén que o vindeiro ano a economía galega siga medrando e o paro continúe baixando. Así prevemos un avance do PIB do 1,9%. Ademais, a taxa media de desemprego tamén seguirá a baixar ata o 7,8%, rozando mínimos históricos. Estas novas contas entrarán o luns no Parlamento e estarán aprobadas para entrar en vigor o 1 de xaneiro de 2026.
Estas son as grandes diferenzas dos orzamentos, pero en que nos afectan as contas autonómicas no noso día a día? Un exemplo, todas as familias galegas con renda anual de ata 30.000 euros van poder deducir o 15% do que gastaron en libros de texto e material escolar, pero para ter estes beneficios é imprescindible conservar os tickets, Mariola. Si é unha advertencia importante para os pais porque deberán guardar todas as facturas tanto do material escolar como dos libros de texto para poder desgravar ese 15% do custe na próxima declaración da renda. Din os pais que é unha medida necesaria que vai beneficiar a unhas 60.000 familias da nosa comunidade. Coas familias aínda botando contas dos gastos da volta ao cole, calquera axuda suma. É unha cantidade importante, sobre todo en algúns coles notase moito máis que noutros. Hai outros que levan moi pouquiño libros, sobre todo nos cursos pequenos, pero hai colexios que levan unha cantidade grande tanto de libros como de material. As desgravacións amplíanse ás familias con rendas de ata 30.000 euros que agora quedaban fora das axudas. Cubrirán un 15% do facturado en libros e material escolar cun máximo de 105 euros por fillo. Será necesario presentar a factura dos produtos adquiridos entre o 1 de xullo e o próximo 31 de decembro. A xente empeza a guardar todas as facturas, non saben realmente hasta onde iba a chegar, pero ahora vendo que xa os presupostos se van a presentar e unha das cousas que aparece é esa, pois eu creo que algúns están sacando as facturas de debaixo da mesa para terlas cerca. Len os pais que son axudas necesarias que se veñen sumar ás matrículas de balde dende a etapa infantil ata a universidade e tamén do comedor escolar. Hai que fomentar a natalidade de alguna forma. Unha forma é apoiar as familias no tema do ensino, es decir, libros, transporte, o comedor. Son uns gastos que moitas familias non poden chegar a eles. Os cálculos apuntan un aforro de máis de 6 millóns de euros para 60.000 familias galegas. En Galicia, presupostos listos para ir ao Parlamento do Estado, polo momento nada se sabe. Por iso, o Partido Popular anunciou que vai levar o Goberno Central ante o Tribunal Constitucional. Farao a través do Senado, aproveitando a maioría que teñen os populares nesta Cámara. Cren que o Executivo incumpre a Constitución porque non remite as contas públicas ás Cortes. Senadora García, tiene la palabra. E falando de arcas públicas, pero neste caso das da Mancomunidade do Morrazo, os veciños de Cangas, Moaña e Bueu tentan suavizar a taxa de lixo que dispara o prezo dos recibos e que desatou protestas tamén esta semana. Un restaurante, por exemplo, pasa de pagar 107 euros agora a máis de 1.200 coa suba. Hostaleiros, comerciantes e empresarios manterán xuntanzas coa presidenta da Mancomunidade do Morrazo e alcaldesa de Cangas. Abríronse a que agora no período, cando se abra o período de alegacións, estudiar as propostas que lle fagamos e se se pode facer algún axuste, facelo. Un achegamento que nas últimas horas xa deixaba unha imaxe máis sosegada. Chegar a un entendemento e deixar atrás o que pasou o luns, dos comportamentos así un pouco máis violentos. Moitos comprenden que se actualicen as taxas, pero din que en moitos casos as subas son excesivas. Yo tengo claro que tiene que haber una subida, pero una subida acorde y lógica, no un sablazo como nos han metido. Haberá reunións locais e comarcais. Os rexedores insisten en que a legislación os obriga a repercutir o custo do servizo nos usuarios. Se a taxa de Sogama baixa, nos baixaremos a taxa. Eso é unha das mesas máis importantes que temos que dicir. Mentres, os empresarios apostan por buscar ideas que baixen o gasto dos negocios. Outros beneficios municipais por outra vía ou facilidades de algunha maneira. Dende a Mancomunidade do Morrazo insisten na necesidade de reciclar e potenciar a compostaxe para reducir os custos e aseguran que farán todas as reunións precisas para escoitar todos os colectivos. En Lugo, o mundo empresarial está preocupado pola caída do proxecto da planta de biogás que proxecta Valence por problemas burocráticos e polas protestas de algúns grupos. Os empresarios din que era un proxecto estratégico. Nestes terreos, o carón da fábrica do Grupo Lence no polígono do Ceao e onde estaba previsto a construción da biorrefinería, un proxecto no que ademais do grupo do sector lácteo participan outras empresas luguesas como Norvento ou Agroam, que decidiron paralizalo tras coñecer que se preparaban movilizacións. Se convirte noutro movimento popular de poner pancartas e desprestixiar as empresas, pois seremos os primeiros en que seremos botados os peus dos cabalos. Non é unha cuestión de lógica, é unha cuestión de ter unha disculpa máis para facer política a costa dos empresarios. E nós
As empresas do consorcio non nos podemos permitir ese luxo, porque nós temos que protexer os empregos das señores que traballan con nós. Un proxecto declarado estratégico pola Xunta que din é fundamental para solucionar o problema dos xurros do sector agrogandeiro, un dos máis importantes da provincia. Require dun investimento de 9 millóns de euros, 7 xa os conseguiron a través de axudas europeas. Un proxecto que está validado pola Unión Europea, que vamos a perder fondos comunitarios, en este caso creo que non torno dos 7 millóns de euros. Entón, é evidente que existe un certo hartazgo na parte empresarial de que hai proxectos que se quedan atascados no tempo ou que non van adiante polas propias cargas burocráticas, pero tamén por un movimento de oposición que surde que vemos que non está fundamentado en nada, simplemente o non polo non. Alertan sobre a perda de investimentos e postos de traballo. A planta de biogás do CEAO tería que comezar a construírse a mediados do ano que ven. Os promotores non descartan retomala, pero con condicións. Estos partidos non solamente se posicionan a favor, pero tamén investen o diñeiro, pois quizás, porque así se perdemos todos. A Bolsa Española reacciona ao fracaso da OPA do BBVA sobre o Sabadell. O Banco Vasco dispárase, as súas accións soben a esta hora máis do 7%. Pola contra, o Sabadell cae ao redor do 6%. A noticia tamén arrastrou o resto do sector bancario con perdas pro Santander, CaixaBank ou Bankinter. Esta semana contábamos esos datos do IPC de setembro, onde destacábamos a suba do prezo de algúns alimentos como os ovos e a carne de vacún respecto ao ano anterior. Pero se botamos a vista aínda máis atrás, o produto da cesta da compra que disparou o seu prezo é o café, aínda que unhas preparacións máis que outras. Segundo a OCU, durante os últimos 4 anos, o prezo do café moído que usamos para as cafeteiras subiu un 136%. O café descafeinado soluble encareceu un 28% tamén nos últimos 4 anos e o café en cápsulas, unha forma cada vez máis popular de consumilo, un 17%. Non é ni de lonxe comparable o café, pero o aumento da demanda global de polvo eleva o seu prezo en todo o mundo. O consumo púxose de moda, especialmente nos Estados Unidos. Argemino. O prato estela da gastronomía galega ten cada vez máis presenza internacional, grazas en parte ás importacións en Estados Unidos que roldan os 100 millóns de dólares anuais, un dos factores que explican o aumento de prezo do polvo, ademais dos problemas de oferta ligados á sobreexplotación e ás consecuencias do quecemento do clima. Aínda que o polvo sempre foi un alimento popular en China, Xapón, Corea do Sur e nos países mediterráneos, agora atópase cada vez máis nos menús de cidades como Nova York, onde unha tapa pode custar entre 20 e 50 dólares. Felipe González, copropietario do restaurante galego Tomiño no barrio de Sojo, e Victoria Lemos, xerente da tenda de España na mesma zona, importan o polvo das rías galegas e testemuñan o seu atractivo. El pulpo nos viene directo desde La Coruña, en Galicia, y muy buena calidad y sí, ha sido un éxito y mucha gente viene y de lo primero que piden es el pulpo. La tosta de pulpo es una de los pinchos más vendidos, es uno de los bestsellers. Ha subido igual como un 30% el precio y en el último año como un 16%. Así quedou un dos coches que durante esta pasada noite sufriu un incendio na cidade de Pontevedra, neste caso mentres estaba estacionado nas inmediacións da Ponte do Burgo. Non foi este o único lume rexistrado durante a noite na cidade, outros 2 incendios causaron tamén danos significativos en distintos vehículos. A policía mantén aberta unha investigación, os detalles nuns minutos. O supermercado de Lugo, clausurado por unha suposta praga de ratos, reabriu esta mañá. Nuns minutos neste telexornal coñecemos a versión do establecemento e como lles afectou. Mañá entra en vigor unha nova emerxencia cinexética polo xabaril que permitirá a caza libre destes animais durante 4 meses no 85% do territorio galego. O Concello de Petín queda fora polos danos dos incendios. É a quinta emerxencia cinexética que declara a Xunta polo xabaril desde 2019. Abrangue algo menos do 85% do territorio galego, 38 comarcas das 4 provincias, e deixa fora o Concello ourensán de Petín polos incendios.
Solo petín porque xusto os tecores e zonas libres onde se pudera cazar quedaron arrasados por o lume. A declaración de emerxencia cinexética baséase nos avisos por danos ocasionados polos xabarís, que se multiplicaron por 4 desde a primeira declaración. A emerxencia non está basada únicamente no tema de abundancia, sino nunha serie de variables como son os avisos por danos, a superficie afectada, a superficie tendo en conta o resto da comarca, o censo gandeiro e os accidentes de tráfico. Segundo os datos da Dirección Xeral de Tráfico, o número de accidentes con xabarís implicados ascende este ano en Galicia a 3.269 e quedan os que adoitan ser os peores meses. Son máis problemáticos porque hai menos luz e polo tanto os animais irrumpen antes nas vías. Trátase dunha emerxencia de carácter temporal ata finais de febreiro que habilita a caza libre do xabaril todos os días da semana, unha medida que a Federación Galega de Caza non comparte. Parece que nos fai os cazadores xa profesionales, cando cada un dedicas á súa vida normal e corrente e isto é unha afición. Con respecto ás áreas urbanas, a Xunta está testando novos elementos disuasorios. Os propietarios forestais analizan a letra pequena da moratoria ao eucalipto ata 2030 que anunciou onte o Goberno galego. Quedan prohibidas as novas plantacións con 2 excepcións. Se substitúen as xa existentes cando non produzan o esperado e nas zonas afectadas por unha praga chamada banda marrón poderase replantar unha metade da parcela con eucalipto e a outra terá que ter piñeiro ou calquera especie frondosa. Logo do caso da residencia de maiores de Amoeiro, pechada por graves deficiencias de xestión, o BNG pide máis traballadores no servizo de inspección. Creen tamén que esas inspeccións deben facerse sen aviso previo. E por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, demandamos, en primeiro lugar, a eliminación da precariedade ou incremento do cadro de persoal na inspección de servizos sociais de Galiza e o establecemento dun sistema que impida que as visitas de inspección podan ser avisadas. A taxa de pobreza en Galicia baixou 7 puntos no último ano. É un dato positivo que recordaron hoxe as asociacións galegas da Rede Europea contra a Pobreza. De feito, máis de 180.000 galegos saíron xa desa situación de risco de pobreza ou exclusión. Galicia segue mantendo niveis inferiores aos da media de toda España. Segundo estas organizacións, a caída da pobreza deuse polos efectos positivos das políticas sociais. Aínda así, advirten de que a falta de vivenda chega a ser un factor de empobrecemento. Yo solo te diría que el 80% de los dispositivos que tiene mi coche no los utilizo jamás. Ni el control de velocidad, ni el cambio de carril, sí te avisa, pero realmente no le das uso. Os sistemas de axuda á conducción son obrigatorios xa en todos os coches novos da Unión Europea, pero unha parte da poboación non os quere usar. En España, 7 de cada 10 persoas non confían en eles. Bello e sabio, este emigrante alemán fabricouse hai case 10 anos cun feixe de axudas á condución, control de velocidade, alerta por fatiga ou aviso de cambio de carril. En España, só un terzo dos compradores cree que son un factor relevante. Hasta que empezan a probalos, tamén cho digo, No momento que lle prestas un coche que leva certas axudas e anda unha semana, dice, este é cómodo, aquelo é cómodo, outro é cómodo. É igual cos automáticos. La verdad que no. A mí el coche me gusta conducirlo a mí. No me gusta que me frenen seco, ni que me... no. Às vezes uso, outras vezes não. Às vezes até desligo. Mas eu acho que é bom. No, yo me fío más de estos. Sí, o sea, yo prefiero uno así antiguo. Son estos que pagas y que realmente no usas. A metade dos condutores non confía en que os sistemas de axuda á condución actúen mellor ca eles, así que moitos fan isto, desconéctanos. Hai outro problema, o 40% dos condutores admite que non coñece ben as axudas á condución. Es que no sé a cuáles te refieres, de hecho creo que no los uso porque si no sé cuáles son, pero yo soy una básica, o sea, yo aquí donde me ves, no sé si en menú. Segundo a DXT, se todos os vehículos usasen estes sistemas, poderían evitarse ou mitigarse 4 de cada 10 accidentes. Novo ataque mortal de velutinas en Galicia, o segundo caso nunha semana. Sucedeu no concello de Curtis. A vítima é un home de 76 anos, concelleiro no municipio veciño de Irixoa. Estaba a rozar nunha leira cando sufriu as picaduras mortais. O ataque foi de xeito repentino cando a vítima perturbou accidentalmente un niño de avespas velutinas oculto entre a maleza.
Cada desbrozadora debeu machacar un niño de avispas e claro, o tractor tampouco tiña a cabina nin tiña nada para proteger a persoa e atacáronlle. Pasaban poucos minutos das 9 da mañá deste mércores cando a vítima sufriu o ataque das velutinas. De inmediato alertou o seu compañeiro que traballaba con el no monte e sen perder un intre chamou o 112. Tiña un obreiro con el e dice que lle dixo o obreiro, mira, vaite diante cortando que ahora xe vou co trator. Pero xa lle berrou, chama rapidamente que me chamaron que me morderon as velutinas. Pero foron miles delas, según contaba o obreiro. E nada, en 20 minutos pateona. E normalmente, ao final do ciclo do niño, pois, según din, suelen facer a última apuesta suele ser de reinas, entonces serán as próximas reinas do ano que ven, entonces posiblemente por eso sean un pouco máis agresivas para defender o niño. O falecido tiña 76 anos e era desde a Vía 6 concelleiro de Irixoa. Moita amistad, unha persona buenísima, moi buena, moi buena. É o segundo falecemento por picadas de velutinas en Galicia no que vai de semana. Produciuse só un día despois da morte doutro veciño de 79 anos en Dozón. A Policía Local de Pontevedra está investigando as causas polas que arderon 2 coches nunha rúa da cidade esta noite. E non foron os únicos. Nun garaxe tamén arderon varios coches, Xoel. Sí, noite de incidentes antía aquí na cidade do Lérez con 3 incendios en 3 puntos distintos en apenas 3 horas. O primeiro acontecía onte a noite, como dicimos, pasadas as 9:30 neste punto, nas inmediacións da Ponte do Burgo e afectaba o vehículo que teño ás miñas costas. O seguinte incendio tivo lugar tan só media hora despois noutra rúa, na rúa da Fonte da Moureira e afectou outro vehículo. Neste caso, a Policía Nacional abriu unha investigación para esclarecer as causas, malia que polo momento non trascenderon máis detalles. O último incendio tivo lugar cara a medianoite no interior dun garaxe, resultaron afectados varios vehículos. De feito, foi preciso a intervención dos bombeiros de Pontevedra para sufocar as lapas e tamén para ventilar ese recinto. Hai preocupación entre os veciños porque existe a posibilidade de que estes lumes foran intencionados, e malia que non hai que lamentar danos persoais, si hai que lamentar danos materiais cuantiosos. Sentín que chamaban a casa, mirei polo telefonillo, había unha distorsión, víase como unha especie de lapa, entón baixaba polas escaleras para ver, porque non había ninguén, pero podía ser unha broma. Os veciños desta rúa Fonte da Moureira levaron un susto terrible contra as 10 da noite. Este coche ardía as portas do portal número 13. A Policía Nacional ten un sospeitoso e busca o presunto autor dun lume que todo apunta foi intencionado. Pouco antes, a escasos 100 metros de distancia de aquí, na rúa Uruguai, ardía outro vehículo en circunstancias similares. Como estaban apagando o que estaba preto da Ponte das Correntes, houbo moita sorte, chegou un primer vehículo de protección civil que intentou apagalo cos cintores, logo tamén chegou unha patrulla da Policía Nacional. Pero os incendios non remataran aínda na noite pontevedresa. Outro suceso poñían alerta preto da medianoite os bombeiros da cidade do Lérez. Por causas que se descoñecen, un lume afectou tamén o garaxe fronte ao número 4 da rúa Alfredo García Alén. 2 vehículos quedaron completamente calcinados e o resto do aparcadoiro moi afectado polo fume. Os primeiros indicios apuntan a un suceso accidental. Os veciños do polígono do Campiñón mentalízanse para pasar outra mala noite de venres. Dan por feito que hoxe tamén haberá quedada con derrapes e ruxido de rodas, pero ollo, porque os participantes nas carreiras ilegais non van estar sós. Viernes tras viernes, esas mismas películas. Películas de manobras imposibles que se repiten cada venres no polígono do Campiño en Pontevedra. Concentración donde van por hábito y en algún momento de la concentración pues alguno decide realizar maniobras antirreglamentarias, un botellón pero en una zona que se presta para ese tipo de maniobras. As carreiras do Campiño son un clásico, relaxaranse no verán despois dun forte operativo policial con case 100 de denuncias, pero volveron co outono. A última fin de semana puido haber unha desgraza. Los vehículos tienen un siniestro, colisionan entre ellos y uno se desplaza hacia una farola que también la derriba y debajo de la farola pues había 6 o 7 personas que si no la para un árbol sobre la que cae la farola pues hubiera sido un desastre.
Hai dúas persoas identificadas grazas ás redes sociais. Curiosamente, en xeral é xente que mima o coche como se fose un tesouro, coches vellos nos que meten cartos para poder petardear, correr e queimar roda. Cogen sus vehículos, que normalmente no son coches nuevos, y los tienen preparados por ellos mismos. Se toca desde a admisión, desde as válvulas, o cigüeñal, se toca a línea de escape desde os coletores hacia atrás. A operación Platillo da Garda Civil segue aberta con vixilancia polos diferentes polígonos. Estamos siempre. E venres, quen avisa non é traidor. Este venres está previsto que pase a disposición xudicial en Ordes o detido por acoitelar no pescozo outro home na vila, nun suceso que podería estar relacionado coa venda de droga en pequenas cantidades. A vítima ingresou no hospital despois da agresión, aínda que non se teme pola súa vida. O supermercado de Lugo, que foi clausurado por Sanidade tras detectar unha suposta praga de ratas, reabriu hoxe as súas portas. A empresa que xestiona o establecemento asegura que non encontraron ningún roedor e xa calculan canto perderon durante estes días. Alejandro. Si, hoxe coñecemos a versión do supermercado a través dunha rolda de prensa do seu responsable de comunicación. Nela explicou que a denuncia interposta por un sindicato non se axusta para nada, por exemplo, o que se toparon os técnicos de sanidade que únicamente observaron, por exemplo, excrementos, poucos excrementos no muelle de carga e tamén no almacén, e tamén observaron únicamente un pequeno roedor. Di tamén que dende o primeiro momento puxose en marcha un plan de continxencia con control de pragas, tamén limpeza das instalacións e tamén de desinfección. Os técnicos volveron nas últimas horas a esta superficie para avaliala de novo e xa permitiron a súa reapertura a primeira hora desta mañá. Cifran as perdas en alrededor de 30.000 euros e tamén denuncian un importante dano reputacional. Una cosa es el contenido que deduce una denuncia de comisiones obreras, de un particular o de quien fuere. Otra cosa es lo que registra un acta de control oficial de un organismo oficial como es la Consellería de Sanidad de la Xunta de Galicia. Nada de lo que recoge ese acta tiene que ver o hace mención a lo que recoge la denuncia. Exigir que se adjunten esas pruebas si verdaderamente existen, porque a día de hoy nadie las ha visto. O músico Abraham Cupeiro recuperou nunha tenda de segunda man unha gaita que lle roubaran en Murcia. Cupeiro sufriu o roubo de varios exemplares cando estaba de xira artística, o que obrigou a pedir prestada unha gaita pro seu seguinte recital en Valencia. E os Mossos de Escuadra investigan como un homicidio a morte do empresario Isa Cándic ao caer por un precipicio durante unha excursión á montaña de Montserrat. O fundador de Mango estaba acompañado do seu fillo maior, que pasou de testemunha a investigado nunha causa que se mantén baixo segredo de sumario. A xuíza da localidade barcelonesa de Martorell, que indaga a morte do empresario Isa Cándic ao caer desde un penedo, modificou de testemunha e investigado a condición legal do fillo maior do fundador de Mango. Jonathan Andic era a única persoa que acompañaba a víctima cando se precipitou ao baleiro durante unha excursión pola montaña de Montserrat en decembro pasado. Nun principio, as investigacións apuntaban a un accidente, pero varias incongruencias nas declaracións do fillo da víctima abriron un novo escenario. Os Mossos investigan agora o primoxénito da familia Andic como presunto autor dun delito de homicidio. A xuíza decretou o segredo do sumario. A familia confía na inocencia do fillo maior do fundador de Mango e reitera que non fará comentarios sobre o caso. A herdanza de Isaac Andic, estimada en máis de 2.500 millóns de euros, repartiuse a partes iguais entre os seus tres descendentes, un home e dúas mulleres. A Avogacía do Estado presentou un recurso contra a absolución da actriz Ana Duato do seu marido, o produtor Miguel Ángel Bernardo, no caso Numaria. O organismo pide á Audiencia Nacional anular a sentenza pola que foron exonerados dos delitos fiscais polos que se lles xulgou. Considera que o tribunal proxectou unha imaxe de inxenuidade de Duato e que a artista tiña capacidade suficiente para comprender as operacións fiscais coas que presuntamente evadiu impostos. A Ertzaintza rescatou unha muller encerrada polo seu fillo entre lixo e cadáveres de gatos nun caserío preto de Bilbao. A muller de 84 anos estaba atada con cordas a unha cama. Tras rescatala, tivo que ser ingresada no hospital de Basurto. Agora buscan o seu fillo de 70 anos que ten numerosos antecedentes policiais.
En Bruxelas xa sabemos a pena que lle impuxeron o home que matou con 150 coiteladas unha enfermeira española. Enfrontábase a unha pena que podía ser de cadea perpetua, pero finalmente serán 30 anos, María. Sí, hai apenas uns minutos que o acaban de facer público tras varias horas de deliberación aquí no interior do Palacio de Xustiza bruxelés. Os 8 homes e 4 mulleres que forman parte do xurado popular acaban de comunicar que lle impoñen 30 anos de prisión a este ex garda civil de 26 anos ao que onte xa declararan culpable de asasinato con premeditación da súa exparella, a enfermeira valisoletana Teresa Rodríguez, de 23 anos, en outubro de 2022. Aquí na cidade de Bruxelas. A mesma pena que esta mesma mañá xa solicitaba para él a propia Fiscalía belga, 30 anos por un crime que considera extremadamente violento, con planificación e tamén con unha intención clara. Na mentres, a súa defensa pedía como máximo 23 anos de cárcere ao considerar, entre outras cousas, o arrepentimento do acusado. Pero finalmente non estamos a falar de cadea perpetua, sino que o xurado popular imponlle a este home 30 anos de prisión, un home que xa leva 3 anos no cárcere aquí en Bélxica. Trump recibe hoxe na Casa Branca a Zelensky. O presidente ucraíno, que chegaba nas últimas horas a Washington, reiteráralle a intención de facerse cos mísiles Tomahawk de longo alcance como medida de presión a Rusia. Trump asegurou que falarán da evolución da guerra e que ten claro que os ucraínos queren pasar á ofensiva. Tamén anunciou que nas vindeiras semanas se reunirá con Putin en Hungría. Moi ben, liberador. Ese momentiño para nós, de deixar de ser mamás a poder ser un grupo de amigas, inhibirte dos teus deberes de todos os días. Esta é Rita, unha nai de Maside que levaba o seu fillo a adestrar a fútbol. Cansa de ver, xunto co resto de nais dos xogadores do equipo, como adestraban os seus fillos, decidiron coller o balón e poñerse elas a xogar tamén, neste caso, o fútbol sala. Nos minutos coñecerémolas. As redes sociais, fundamentais a día de hoxe no ocio ou na información, gañan peso como ferramentas de marketing pros pequenos negocios. Instagram ou WhatsApp son a clave de éxito de moitas pequenas empresas galegas. Francisco contalles a outros pequenos empresarios como el que ten un forno de pan dos de toda a vida, pero que viu que as panaderías que lles mercaban o pan para logo vendelo eles estaban pechando. Entón tivo a idea de ser produtor e distribuidor. O seu negocio gañou en vendas e tamén na experiencia que lle ofrece aos seus clientes. Un servicio onde explicamos á xente como está feito o pan, un servicio personalizado. Buscando novos clientes, desde Salceda de Caselas, unha tenda de roupa abriu o escaparate en Instagram e notan que as vendas aumentan. Moitos clientes chegan nos as tendas co móvil e ca captura da web en plan quero isto, ou carre de mira isto no teu vídeo, quero isto. Monse ten unha óptica en Noia, unha tenda física, pero asiste a un curso para coñecer as ferramentas digitais que existen para lograr máis vendas. Como ela, outros pequenos comerciantes de toda Galicia buscan pescar nas redes da tecnoloxía. E se conoce os servizos que damos, sobre todo, para iso, para que despois veñan a nosa tenda. As ferramentas que poidamos coñecer e poñer en funcionamento de cara ao futuro, pois benvidas sexa. Os negocios tamén se fan a través do WhatsApp Business, por exemplo. Donde por ser mi consumidor y estar dentro de mi canal, dentro de WhatsApp, puedes tener una preferencia a la hora de comprar las rebajas, de tener ofertas, etcétera, etcétera. Un exemplo de boa utilización das redes sociais é o de Aldealista, unha empresa galega con sede na aldea de Castiñeiro, en San Xoán de Río, que pretende fixar poboación en zonas rurais. Son os flamantes gañadores da maior competición de emprendemento social que se celebra en España. Unha competición coñecida como a Super Bowl do emprendemento e innovación social e da que está detrás outro galego, Tomás Garnelo. O seu obxectivo, impulsar e visibilizar os emprendedores que xeran impacto social e positivo. É xente que non ten visibilidade, que ten un bo proxecto, que nunca existiu unha plataforma para elos e pues aquí teñen esa oportunidade. E a esta competición chegaron 8 finalistas. Polo camiño quedaron máis de 400 proxectos. Eses finalistas tiñan que defender a súa idea fronte ao xurado e un Madrid Arena ateigado. Hacemos visible lo invisible, un Tinder de pueblos. Puedes suscribirte a un pueblo con lo que es
una casa restaurada, un pajar, con wifi incluida. ¿Para qué? Para que el pueblo te conozca y tú conozcas al pueblo. Proxectos sobre educación, sustentabilidade, sanidade ou desenvolvemento económico. Aldealista, o proxecto que naceu en San Xoán do Río foi o gañador. Pretende conectar a persoas con povos esquecidos, conectar vivenda, emprego e oportunidades de vida para facer fronte á despoboación do rural. O que facemos é facer un match rural. Para qué? Para que realmente os nosos povos sean lugares para vivir e para traballar ou para vivir e para emprender. Xa máis de 200 persoas que hoxe, gracias al Aldealista, pues estamos dando ese renacemento rural, ¿no? O premio, 40.000 euros, pero tamén a visibilidade e a conexión con investidores que permitan á Aldealista medrar e seguir revitalizando o mundo rural. En Ferrol, recuperada unha placa histórica de 1927 en recoñecemento de Pablo Iglesias, o fundador do PSOE que naceu na cidade departamental hai 175 anos. A placa está no parque que leva o nome do político e fora destruída tralo golpe militar do 36. Cando o Partido Socialista avanza, a desigualdade retrocede. Por iso nos atacan, compañeiros, compañeiras, amigos e amigas. Por iso nos difaman, por medo. Ese foi o mesmo medo que levou xa no 36 e tras o alzamento franquista a retirar e fundir a placa que lembraba a Pablo Iglesias. A presidenta do Congreso, Francina Armengol, achegouse hoxe ata a Coruña para asinar un convenio de colaboración coa Real Academia Galega. Ambas as dúas institucións queren colaborar na difusión do galego no ámbito do dereito parlamentario. Froito do convenio, a Academia traducirá as iniciativas legislativas populares que se tramiten nesa Cámara das Cortes. Acaban de dar o gran salto aos terreos de xogo. De quen falamos? Pois dun grupo de nais que, fartas de ser sempre as que miraban os partidos dos seus fillos e fillas, decidiron poñerse do outro lado formando o seu propio equipo de fútbol sala. Xa debutaron na Liga Provincial e agora son os seus pequenos os que as animan dende a bancada. Son de Maside en Ourense, dende setembro mudaron a bancada polo terreo de xogo. E disto, por que eu non poder facer tamén algo? Entonces, pois, surgeu a idea. Estaban fartas deses tempos mortos mentres agardaban polos seus fillos e fillas durante os adestramentos de fútbol. Agora forman o equipo feminino de fútbol sala sénior Terras de Maside. Xa non é por tema de protagonismo, nin é por pasalo ben, por facer actividade física, por movernos, por demostrar aos fillos que nós tamén podemos. A ilusión que lle fan os nenos ver a súa mamá xogando, inda que sea mal, pero foi ilusión. Porque teñen adestramentos e tamén partidos durante as fins de semana. Hai que pasarlo bien, disfrutar desta experiencia e seguir sumando, ¿vale? Saír o terreo de xogo é todo un reto, pero na bancada tamén están os mellores seareiros. Vamos, mamá, vamos, tú puedes. Así, la animo. Ui, levo a toda a familia, levo a meus pais, a miña parella, os meus fillos. Levan 2 partidos e 2 derrotas, pero o único gol que marcaron nesta tempada é a mellor das recompensas. Pero mamá, 18 goles, que celebrades, que tal? E digo, bueno, estar aquí, disfrutalo, estar xuntas, facer comunidade e acabar o partido. Que aún faltan muchos entrenamientos, acaban también de apuntar, nos que quedamos todo el primer día, pues como que el ánimo que tienen ahora que non lo pierdan para siempre. E non o perderán nunca porque o obxectivo para elas xa está cumprido. La Casa de la Troya foi todo un fenómeno editorial a un e outro lado do Atlántico. Ademais, do libro fixéronse 5 películas. A primeira delas dirixida polo propio escritor. Cumpre 100 anos. Castelao firmou a ilustración da portada da primeira edición. Era 1915. Con máis de 100 edicións naquela altura dos anos 70, dicíase en aquel momento que despois da Biblia e o Quijote era o libro en castelán que contaba con máis edicións. Hoxe o mundo editorial cambiou moito e probablemente isto non se sosteña. É un silencio, porque houbo quen se parou a pensar que se lle regala unha película muda que agora cumpre 100 anos, pois unha banda sonora composta para a ocasión.
interpretamos a banda sonora, estreámola aquí en Vigo, na Fundación Sales, nun festival que levamos nós dende Kasperbeck de Cinema Mudo e Música. E o gallá que algún día, pois despois de estar en Madrid, en Vigo, podamos traerla aquí a Santiago. En Santiago, o que podemos ver tamén polo centenario é unha exposición con fotos daquela primeira rodaxe. É unha parte da historia cultural e da historia social de Galicia, sobre todo da historia cultural. Foi e segue sendo unha fiestra, diría eu, aberta a Compostela estudiantil de finais do século XIX, a esa Galicia viva. Dende aquela mítica pensión, unha viaxe no tempo. Viaxe en Candanós, o século XVI, a bordo do Galeón Andalucía, unha réplica dos que facían a ruta da seda moi semellante aos que están afundidos na ría de Vigo. E precisamente en Vigo pódese visitar estes días ata o domingo. Nun galeón como este viña de Asia a seda, o tabaco, o café ou as especias desde o século XVI. Tamén é moi semellante aos que chegaron de América e quedaron baixo a ría. Si son galeones, seguramente sean muy parecidos. La cosa está en que hubo ciertas modificaciones para los galeones de Manila para prepararles para el Océano Pacífico. Estamos hablando de nimiedades, o sea, una mayor longitud, quizá modificar un poco la integridad estructural del casco. A bordo hai voluntarios, mariños de prácticas e tamén profesionais contratados. Procedente de Gales e de Liverpool, o barco de 55 metros de eslora e 7 velas de case 1000 metros está a xerar grande expectación no peirao vigués entre profesionais e profanos. Prefiro os barcos de vela e os arrastreros. É moi bo barco, é un barco bonito, é xeitoso. Para o que é? Que está feito de madeira. 19 persoas percorren o mundo a bordo nunha experiencia dura pero estimulante á vez. Entrar en puertos como Liverpool o Ámsterdam o Bremerhaven, que estuvimos este año, pues todo eso también ayuda un poco a que se haga más ameno el pasar tanto tiempo fuera de casa. A cámara de oficiais, a cuberta de artillería e a adega do barco son algunhas das estancias que poden ver os que visiten este galeón, que é un verdadeiro museo flotante. E a brétema non só condiciona a visibilidade desta hora na Coruña, tamén as temperaturas. Estamos por debaixo dos 20 graus. É certo que nas Rías Baixas, en concreto na costa de Pontevedra, son imaxes de Vigo en directo, xa saben. A brétema, nalgúna zona, está algo máis afastada da costa galega. En Vigo desta hora, pois, alrededor dos 20 graus. E hai que aproveitar esta tarde, onde é certo que irán entrando nubes altas, como lle indicamos no mapa de previsión para as próximas horas, pero non vai estragar esta última tarde co anticiclón. Marcamos esas brétemas, eses ventos do oeste que é certo que condicionan un pouco esas comarcas costeiras, como acabamos de ver en directo, e con temperaturas que, a pesar de que poden baixar de forma tímida, aínda non sería raro que chegáramos aos 30 graus, como indica a previsión para Ourense. Como sempre, despois de Gustavo, información deportiva, falamos da fin de semana, falamos dos cambios que se aveciñan para o domingo con esa borrasca, onde, ademais de vento, vai ter moita chuvia. Mesmo a EMET e Meteo Galicia acaban de activar avisos, comentábalo como sempre, despois dos deportes. Pero antes dos deportes, imos ver que están preparando no Quen anda aí, que sei que xa estades pensando no Samaín. Hola, Juan. Moi boa tarde, Antía. Achégase o San Maín, efectivamente, e onte saltaba a noticia en Terrasa. Prohibido adoptar gatos negros para evitar que poidan ser empregados en rituais. Hoxe falamos cunha protectora galega que aplica todos estes anos esta mesma medida, porque, aínda que parezca increíble, hai xente que fai estas prácticas. E hoxe tamén coñeceremos a increíble historia de Adama Traoré, que despois de case 2 anos, escapando da fame e das guerras, chegou ao noso país e agora é un estradense máis. Y el plan no era viajar muy lejos de mi país. Creo que si yo siguiera ahora en África, no estaré vivo. Mi vida en España es maravillosa. Soy una persona feliz, libre y me gusta aprender e intento siempre a mejorar. A información continúa en G24 e g24play.gal. E nos deportes, Gustavo, xa temos a previa dunha nova xornada de Liga. Así é, Antía, porque os dous xogan este domingo, tanto o Celta como o Deportivo. O Celta recibe a Real Sociedade e o Deportivo viaxa ao campo do Racing de Santander. E ollo, tamén escoitaremos a Rafael Louzán falando, claro, das candidaturas mundialistas de Vigo e a Coruña nuns minutos nos deportes.